A Estación Experimental de Viticultura e Enoloxía de Ribadumia vende a acoller un curso de formación sobre pragas e enfermidades na viticultura. Está organizado pola Axencia Galega de Calidade Alimentaria e impartido por Juan Carlos Vázquez, enxeñeiro técnico agrícola da propia estación. Estamos impartindo o módulo de xestión integrada de pragas e, polo tanto, definindo que é unha boa xestión do viñedo, o control de pragas, enfermedades, desde o punto de vista preventivo, o seguimento que temos que fazer no viñedo, os umbrais de tratamento, as medidas culturais que temos que adoptar para reducir o impacto da sensibilidade dos diferentes axentes nocivos no viñedo e tamén, claro está, as alternativas de fitosanitarios e incluso de produtos de biocontrol. Dentro das sesións abórdanse cuestións como a identificación ou control das pragas e enfermidades. Outra das claves, lembran os expertos, é unha boa prevención. Hai que ser preventivos, pero podemos acuñalo como oportunamente preventivos, é dicir, non polo feito de, efectivamente, no control fitosanitario hai que ir diante da enfermidade. O cal non quere dicir ir diante e aplicar demais, é dicir, hai que ver, coñecer, saber cales son as condicións de desenvolvemento de cada patóxeno e entón, en ese momento, antes de que aparezca o problema, o adecuado é tomar as medidas de control, sean de biocontrol ou de fitosanitarios al uso, non? En ese sentido, é fundamental que o sector siga camiñando cara á sostibilidade. O camiño vai por aí, é dicir, de feito a calidade hoxe é un concepto global, non só é a calidade do produto, sino de como se elabora o produto, e entón, sí que somos sensibles, o sector é sensible, e que cada vez aparecen novas ferramentas que van nese sentido da sostenibilidade. O curso está destinado a asesores e persoal técnico do sector público e privado. Aproveitan para poñer sobre a mesa as súas inquedanzas. Isto é un feedback, é un diálogo aberto e, se comentan os remedios, as solucións que temos, pero que cada un tamén ten súas inquedanzas, súas dúbidas e é moi interesante porque iso fai un debate moito máis aberto e, en definitiva, se van resolvendo eses detalles que están aí un pouco no aire por aclarar. Este módulo centrado nas pragas e enfermidades prolongouse durante 2 días e a 10ª xornada dun ciclo para asesores que organiza a Axencia Galega de Calidade Alimentaria, que vai ter a súa continuidade nos vindeiros meses.